A Deputación de Ourense reforza nesta edición o seu compromiso coa inclusión e a accesibilidade en Pazolandia, coa creación dunha zona de calma para nenos e nenas con trastorno de espectro autista, que precisen un espazo tranquilo, unha zona de lactancia e unha zona preinfantil con xogos de construción e xoguetes adaptados ás idades máis temperás. Ademais, celebrarase unha sesión específica de Pazolandia Inclusiva o día 3 de xaneiro pola mañá, sen ruído ambiental, dirixida especialmente a nenos e nenas con TEA. Como medidas adicionais de atención á diversidade, habilitaránse pulseiras identificativas para nenos e nenas con TEA ou necesidades especiais, que permitirán evitar colas, así como auriculares illantes de ruído para menores con hipersensibilidade auditiva, ambos dispoñibles no stand de información. A programación complétase con obradoiros sensoriais como o xogo de fíos, unha proposta creativa e inclusiva que promove o tacto, a imaxinación e o recoñecemento das diferentes capacidades das persoas. Tamén haberá diferentes sorteos en todas as sesións de Pazolandia.